Saudos, ¿qué tal? Muy boas noites. Comezamos estos minutos adicados á información deportiva aquí en Televisión de Ferrol. Hoxe falaremos das previas do fin de semana nesta edición de Vernes de Minutos de Xogo. Falaremos especialmente de baloncesto, ainda que tamén de outros deportes como golf, como atletismo e tamén de triatlón. Comezamos. Nos meses de verán, a información sobre triatlón ten cada vez maior presencia, ben sexa por probas internacionais ou nacionais, ou ben sexa pola participación dos nosos clubes e os nosos triatletas. Pois ben, a cita deste fin de semana en Ferrol xunta as dúas modalidades, se disputa a Liga Nacional de Clubes, ademais con unha particularidade moi clara, que é o escenario, disputase no Arsenal Militar, que abre as súas portas para esta competición, un feito histórico que achegará moito público ás instalacións para disfrutar dos mellores triatletas nacionais. O feito de ter lugar no Arsenal Militar, un feito novedoso, fixo que ata última hora estiveranse retocando todos os detalles do percorrido final, que xa foi comunicado ao público e aos participantes. A natación terá lugar dentro do Arsenal. Público que queira presenciar a competición ten que entrar pola porta da cortina a máis próxima ao muelle de Cruxeiras. Dentro habilitaránse unhas bancadas cunha capacidade de unhas 450 persoas. Por terminar, os triatletas farán a transición, montarán as bicicletas e sairán do recinto militar. Os 20 km do sector ciclista, repartidos en tres voltas, levarán os participantes ata a incorporación da Rúa Anduriña. De novo no Arsenal terá lugar o último segmento, a carreira P, de 5 km de distancia. Se ve todo o que é a zona do Arsenal, onde se vai a desenvolver a prova de natación, onde está na, en frente ao cuartel do antigo cuartel de instrucción, a base de logística das de fragatas e FC, non? Agora. Sí. E a carreira P tamén se desenvolve dentro. E a vista xeral do que sería a carreira en bicicleta que vai polo paseo da Marina, colle o corredor, irá a volta aí arriba antes do cruce de Santa Marina, pero que vamos ir vendo diapositiva a diapositiva. Todo comeza o sábado dende as 3 da tarde coa Liga de Promoción na que compiten 180 atletas. A continuación, turno para a segunda división feminina, 5-4, e a 6:30 a masculina. Os tres primeiros equipos clasificados acadarán o ascenso á máxima categoría. Entre os clubes que compiten nesta, todos moi pendentes da actuación do triatlón Ferrol. Os 8 da tarde levaránse a cabo a entrega de trofeos e clausurará a primeira xornada. O acceso do público terá lugar, eso sí, unha hora antes do comenzo da competición. A entrada de público de maneira libre por la puerta da cortina é el sábado de 14 hasta que finalice el evento total, la entrega de trofeos y demás de la primera jornada, que suponemos, o sea, prevemos que será sobre las 21 horas. Y el domingo estará abierto desde las 9 hasta las 15 horas, que también prevemos que estará porque se acabará el domingo, horario é de mañá. As 10:30 comeza a primeira división femenina con 95 participantes. E para as 12:15 está fixado o prato forte da Liga, a primeira división masculina, onde participa o Fluvial de Lugo con Javier Gómez Noya á cabeza. Os lucenses son grandes favoritos para facerse cun triunfo final. Unha vez rematada, tempo para entrega de trofeos e o final de 2 días do mellor triatlón. Este tipo de probas deportivas levan consigo certas molestias ao tráfico. O transcurrir dentro do Arsenal, dende o Concello, non esperan tantas complicacións como en ocasións anteriores. Xa repartíronse folletos indicativos coas rúas e os horarios de corte do tráfico. De antemá, pedir disculpas a quen se poida ver pois un pouquinho afectado pola prova, pero creo que ben merece a pena disputar esta competición aquí en Ferrol e, como xa decíamos na presentación, é a participación importante de Javier Gómez Noya, que en estos momentos acaba de ganar en Pontevedra a semana pasada, e tamén ver a recuperación de Javier aquí no noso entorno en Ferrol. Paciencia para os que teñan que coller o coche e disfrute para todos aqueles que se acheguen a este novedoso escenario para ver en directo un deporte espectacular que agardemos trae alegrías aos deportistas da nosa cidade. Falamos agora de baloncesto. Vindeiro martes arranca a 5ª edición do campus de baloncesto Chiqui Basket. De novo, os rapaces teñen unha cita para aprender os fundamentos básicos do deporte da canasta e tamén outras actividades. O campus está dirixido polo adestrador ferrolán Chiqui Barros.
O concelleiro de Deportes Manuel Santiago presentou o quinto campus chiquibásquet de baloncesto, que terá lugar no pabillón do Colexio de Esteiro do 22 ao 26 de xuño, patrocinado polo Patronato de Deportes do Concello de Ferrol. No acto, o edil estivo acompañado polo director técnico da actividade, Chiqui Barros, e por unha das monitoras do campus, Mercedes Bulló. Este ano, igual que o ano pasado, vai ser facer ou disfrutar os nenos e nenas que vayan a este campus van a estar no pabellón do Colexio de Esteiro, no pabellón polideportivo do Colexio de Esteiro. O más ou menos a actividade comeza o día 22, pecha o día 26. O evento está orientado para nenos de 5 a 17 anos que estean interesados en aprender o xogo do baloncesto e mellorar as súas habilidades. Celebrarase en horario de tarde, dende as 4:30 ata as 8, agás o sábado, que terá lugar de 10:30 a 1 do mediodía. As actividades programadas estarán dirixidas polo director técnico do campus e adestrador superior, Chiqui Barros, que a vindeira tempada encargarase da preparación do Benvibre na Liga Femenina 2. E de novo, a participación dos alumnos volve a estar garantida. Xa teñen realizado a súa inscripción un total de 49 rapaces, o número máximo de prazas ofertadas é de 70 e o seu precio, 40 euros. Ademais de practicar baloncesto, os asistentes escoitarán as experiencias de xogadores profesionais. E o último, en cuanto a invitados, pois xa temos confirmado que o martes, o día de inauguración, vai estar o xogador do Ferrol Baloncesto, Luis Otero. O mércores vai estar Marcos San Esteban, tamén o xogador do Ferrol Baloncesto. O xoves estará con nos Marta Díaz Pache, xogadora do Universitario. Tanto o venres como o sábado, o penúltimo día, o día da clausura, pois un pouco o que ven sempre Alberto Rodríguez, o pivo formado nas categorías inferiores do Real Madrid, que, bueno, que xogou en Madeira, en Oporto, en Calpe, en Plasencia, bueno, agora está xogando en Caja Rioja, na Liga Leb. As actividades serán impartidas por un equipo de 5 monitores, adestradores titulados con ampla experiencia, máis un monitor titulado en primeiros auxilios, e complementarase con adestramentos de técnica individual, xogos, cine, concursos e entrega de regalos.